Boas, amigas e amigos do videoconsultorio matemático. Hoxe imos respostar a pregunta de Aaron. Hola, me llamo Aaron y mi pregunta es ¿por qué relacionamos el número pi con una circunferencia? Gracias. Que relación hai entre a circunferencia e pi? E para iso imos facer un pequeno traballo de investigación. Home, non vai a ser así moi exacto porque non temos instrumentos adecuados para que o fose, pero vamos a ver a relación e por que hai esta relación coa circunferencia e pi. O primeiro que vamos a facer durante todo este rato é medir. E, por exemplo, neste caso, quero medir canto mide a circunferencia desta taza. En matemáticas se enséñanos a resolver problemas. Entón, o primeiro problema que temos é saber como medir esa circunferencia. Eu vou non facer dunha forma moi sinxela. Collo unha cinta métrica, que como vedes non é un instrumento de precisión, por iso, como comentaba, o resultado non vai a ser exacto, e pego aquí a cinta métrica, doulle toda a volta e miramos que é o que nos dá. E nos dá 25,4. Bueno, non o vedes moi ben, pero 25,4. Entón teño 25,4 de longitude da circunferencia. E agora vou a medir o diámetro. Tamén, dunha forma así sinxela, coloco aquí arriba, como aquí está o apoio, seguramente que este é o diámetro. 8,1, de acordo? Teño 25,4 e 8,1. E vou a facer é dividir. Vou a dividir a longitude da circunferencia que é 25,4 entre 8,1 igual a, e quédame 3,1358. Bueno, lembremos ese número. Ben, xa teño medido esta cousa de aquí. Non foi difícil, a verdad foi un pouco caseira esta maneira de medir, pero teríamos esta resolta. Ora, imaginadvos que quero medir a circunferencia desta roda. Que sucede? Aquí sería un pouco complicado, porque isto a circunferencia, como apoio eu as cousas aquí para poder medir. Bueno, pois vamos a tratar de resolver isto matemáticamente tamén. Vou facer o seguinte, vou a coller unha marca aquí, vale? Unha marca, aquí no medio, de bolígrafo, e vou a facer o seguinte. Collo a roda, e vedes que teño unha segunda marca aquí. E para que nos sirve eso? No colexio enséñanos que o camiño máis corto entre dous puntos é a liña recta. Bueno, pois vamos a medir canto mide isto. 20,5, vale? É a longitude da circunferencia, exactamente desta circunferencia de aquí, que non podía coller antes coa cinta de medir. Pero ahora teño que medir o diámetro. E vedes que pola forma desto é un pouco complicado. Bueno, pois tratemos de tirar un pouco máis das matemáticas, a ver como poder medir isto. Entón, o que vou a facer é o seguinte. Collo dous apoios rectos, totalmente rectos, e vou a tratar de colocar esta roda, vale? A ver se o podedes ver ben, de tal forma que sexa, nos lle decimos, tanxente a cada un destes corpos. É dicir, que como se estuvera apoiada aquí, e aquí que tamén estuvera apoiada, vale? Pero vou a facer que os apoios estén alineados. Vale? Fixadevos que o que ten que suceder é que a roda apoie nos dous, é dicir, non que este apoiando en sitios diferentes. Entón, se mido a distancia entre estas dúas cousas, tería o diámetro. E o diámetro vale, en este caso, 6,5. Entón, neste caso, temos que a longitude mide 20,5. Collemos 20,5 e o dividimos entre o diámetro, que era 6,5. E facemos esa división e nos dá 3,1538, máis números. Vichedes que xa nos dous casos que acabamos de facer, esas dúas divisións daban 3,1 e algo máis. Unha era 3,13 e outra 3,15 con outros decimales máis. Parece que aquí se está vendo algo. Bueno, con dous exemplos non podemos ver demasiado. Pero, sin facelo ahora, simplemente creéndome con métodos similares, podíamos facer de máis cousas. Se vos fiades de min, eu medín, en este caso, nesta peza das Torres de Hanoi, que é unha circunferencia con seu buraquiño, e aquí teño que mide a longitude
24,7 centímetros e o diámetro 7,85 centímetros. Facendo a división me queda 3,14649. E, por exemplo, se facemos outra vez o mismo con este frisbee e teño que a longitude son 80 centímetros, o diámetro 25,5 e o resultado é 3,1372549. Que sucede? Xa vos comentei que as medidas que estamos a facer son moi de casa. Se isto fixéramos todas as veces que queiramos e tuveramos unha aproximación a de onde van tendendo estes números, o que obteríamos sería exactamente o número pi. O cociente entre a longitude da circunferencia e o seu diámetro é unha constante que chamamos pi. Ahora, o que non podemos esquecer é que pi é un número irracional, é dicir, con infinitas cifras decimais que non son periódicas. Como podes ver, Aarón, están intrínsecamente unidas as dúas cousas. O que é o número pi e o que é a circunferencia. Un non pode vivir sen o outro.